Punto 10. Moción para que o Concello leve a cabo as accións necesarias para a implantación dun camiño seguro entre o centro Paimeni e a nosa cidade. Grupo PP. Portavoz Popular, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Vou a ler literalmente a moción. No pasado mandato, máis concretamente no mes de xullo de 2013, aprobábase polo Pleno Municipal levar a cabo a elaboración e implantación dun camiño seguro dende o centro Paimeni ata o acceso ao núcleo urbano da nosa cidade. Unha proposta do Grupo Popular que foi elevada a pleno naquela ocasión dadas as numerosas peticións tanto de usuarios deste centro como tamén das propias residentes e persoal laboral que ali se ubican. Cabe recordar, e como xa mencionábamos no seu momento, que o centro Paimeni pertenece á congregación das Irmáns Hospitaleras do Sagrado Corazón de Xesús, ofrecen unha atención integral a persoas con discapacidade intelectual proporcionándoles unha intervención multidisciplinar e personalizada. Este centro, que se encontra ubicado na estrada AC 542 Betanzos Mesón do Vento, é habitual ver os usuarios e usuarias transitar por esta estrada dirixíndose ao centro urbano da nosa cidade e regresando á residencia de novo, tendo que cruzar o desvío da AC 542 hacia a Nacional Sexta, dado que no lado contrario non existen beirarrúas. Esta problemática continúa a darse na actualidade, xa que aínda que xa fora aprobada esta iniciativa, como xa se manifestaba ao inicio, ata agora esta situación de perigo non foi subsanada polo goberno local. O Grupo Popular reitera hoxe unha vez máis esta iniciativa para corrixir a perigosidade existente neste tramo mencionado, xa que é como se relataba por aquel entonces, trátase de favorecer aos usuarios e usuarias para que poidan desplazarse ata a nosa cidade dunha maneira segura, cómoda e autónoma na medida do posible. Os acordos son, primeiro, que o Concello de Betanzos e as concellerías correspondentes deseñen e implanten un camiño seguro entre o centro Paimeni e o casco urbano da cidade, de maneira que se poida mover con autonomía, liberdade e seguridade á hora de dirixirse camiñando a nosa cidade. Segunda, que o alcalde o concelleiro no que leve a cabo os acordos expostos. Portavoz de Betanzos. Gracias, señor alcalde. Bueno, o que acaba de comentar o portavoz do Partido Popular, todos somos conscientes e sabemos como os usuarios, os residentes baixan habitualmente pola estrada ou polas aceras dali e cruzan por estes sitios. Evidentemente nos estamos de acordo, é de lógica, o que non sei, supoño que despois o portavoz dirá, pero entendo que tamén eso son competencias, as estradas non é competencia do Concello, e supoño que o cruzar esas estradas ou poñer aí pasos de peóns ou algo mellor ten máis complicación, pero lógicamente estamos de acordo e se hai que pedir permiso a outras administracións que se pide se fa, nada máis. Señor alcalde, telegráficamente nós xa votamos a favor unha vez hai 3 anos cando se trouxe este acordo por vez primeira a este pleno e obviamente por coherencia e porque estamos de acordo no fondo que se propón, pois vamos votar favorablemente máis unha vez a este camiño seguro escolar, máis iso sí, no que se fai, no que se deixe de facer o demais, sí que é certo que o cruce baixo a ponte do desvío da Nacional Sexta é perigosísimo, ten pouca luz e non ten garantías para os peóns e con camiño seguro sin el hai que buscarlle unha solución con Fomento, que a Xunta e con quen faga falta, porque a situación aí, aparte hai varias postes que impiden a visibilidade nas incorporacións e demais, e é moi perigoso para quen vai por aí a pé. E sei do que falo, que veciño fundei. Mais nada, moitas grazas. Portavoz de Betanzos. Ben, supoño que todas temos en mente para a alternativa de camiño seguro o camiño real de Infesta que discurre pola estrada C542 e a beirarrúa desta vía que se utiliza para conectar os viandantes desde o centro Paimeni ao centro urbano. Esta vía vese obstaculizada en varias ocasións polos accesos á Nacional Sexta, o seu paso por esta zona, e de verdade queremos que garantir un camiño seguro esencial para todos os peóns, tanto como para os usuarios do centro Paimeni como para a veciñanza. Nada máis e moitas grazas. Portavoz socialista. Sí, ben, é unha dos chamados camiños seguros que xa están deseñados e si é verdade que están en papel pero non están plasmados na realidade, xunto con o que parte de Saavedra Meneses, Rosalía de Castro e a Condesa hacia o Vales Villamarín, que son outros 3 camiños seguros que tamén están plasmados en documentos pero que non están realizados. Decir que estes 4 camiños son unhas das que están incorporados á Estrategia de Sustentabilidade Ambiental
na que estamos a participar o Concello de Betanzos, que se financiaría con fondos FEDER, e que se a proposta esta acaba sendo positiva, pois xa con un financiamento de fondos europeos poderíamos levar a cabo. Ao marxen de que isto se logre ou non, é evidente que pois ben os 4 xuntos ou ben por separado e en función da prioridade que se estableza se poden levar a cabo melloras para garantir a seguridade, porque como se dixo aquí e ademais como é a realidade, son camiños moi transitados e que teñen certas dificultades e certas inseguridades a hora de cruzar algunhas das incorporacións que hai á carretera que vai a Santiago. Por tanto, pois, evidentemente este grupo tamén a vai a votar favorablemente. Portavoz popular. Nada, simplemente agradecer o voto favorable de todos os grupos e pedir unha vez máis que se leve a cabo, porque está unha proposta xa aprobada no ano 2013 e bueno, non sei se con fondos FEDER ou se agora con fondos FEDER pois se poden aproveitar pois mellor que mellor, pero hai que darlle unha solución porque é evidente a perigosidade do tramo. Nada máis e moitas gracias. Betanzos en Común. Grupo Nacionalista. Betanzos Novo. Si é evidente que realmente estamos ante unha vía de auténtica peligrosidade. Creo que incluso debe de ser a terceira. Creo que xa no goberno presidido por María Faraldo se había intentado este tema. Creo que naquele momento por parte das administracións non houbo digamos, unha predisposición a poder facer as obras necesarias e realmente se isto pasado un tempo non se consolida o tema dos fondos FEDER, pois habrá que tratar de intentar outra vez polos medios municipales e pedindo os correspondientes permisos, porque creo que o estudio debe de estar feito xa do ano 2008 ou 2009, me parece. Creo recordar que había un estudio feito. Ben, creo que hai unanimidade, me parece. Señor secretario, punto siguiente.